Vamos a hablar de Navidad. Bueno, buenos días a todas e todos. Pois vamos a chegar, pois neste caso, pois unhas festas de Nadal moi atípicas, non? Quizáis por eso, pois coidamos que é máis necesario pois que nunca facer un esforzo extra, pois manter aquelas cousas que nos fan felices e sobre todo por poder contribuir a mellorar pois o noso estado de ánimo que coidamos que nos fai moita falla, non? Pois este un pouco pois o obxectivo deste programa de Nadal, feito en sí con todas as ganas polos traballadores dos distintos departamentos municipais, aos cales pois lle quero aproveitar e dar as grazas polo seu traballo e esforzo, porque planificar realmente nestas circunstancias se fai moi complexo, non? A partir de mañán, vamos, pois, de pasado mañán, pois, imos encender as luces, será este venres ás 7 da tarde, como dato así para destacar, sobre todo, pois, este árbore que leva estes días e cando se ilumine, pois, que son de 22 metros, serán tamén, un dato pois importante, 21 kilómetros de manto lumínico de distintos arcos decorativos pois, en varios puntos da cidade, non? Fundamentalmente pois foi no casco histórico, no ensanche, en ámbitos comerciais, pero tamén en distintos barrios, vías de entrada na zona urbana. As luces estarán encendidas dende as 6 da tarde hasta as 2 da mañán, agás os días 24, 25 e 31 de decembro de 2020 o 5 de xaneiro, nos que a iluminación permanecerá encendida dende as 6 ata o amanecer. Destacar que estas luces pois tamén se están a completar cas que presentou neste caso o meu compañeiro de turismo, que porá en valor a personaxes enlleiras presentes na Alameda ou en edificios representativos como é a fachada de San Domingo de Bonaval, fachada de Pazo de San Xerome e a Casa da Conga. Indicar tamén que este venres pois arrancamos pois ao tradicional mercado da carreira do Conde dende as 5 da tarde. Como cada ano os visitantes poderán facer as súas compras, neste caso en distintas quendas que vai haber e van a ser pois 70 postos de decoración, alimentación, gourmet e artesanía. O mercado vai estar aberto ata o 5 de xaneiro. Tamén indicar que vamos ter o mercado da Estrela, o 18, 19, 20 de decembro. Daqui destacar pois que en sí ímolo facer neste caso pois nos edificios pois singulares, como uns espacios singulares, como é o Monasterio San Martiño Pinario e tamén o antigo consistorio, non? Deso pois agradecer neste caso pois ao rector de San Martiño Pinario que nos puso, o Seminario Maior, que nos puso todas as facilidades do mundo para poder desenvolvelo ali, e coidamos que é unha oportunidade para moita xente pois que poda acudir ali e coñecer pois ese precioso claustro e de paso pois facer esas compras, non? Outras das novidades que vamos ter neste Nadal vai ser tamén o autocine do 18 ao 23 de decembro. Poderá accederse de balde, previa reserva que será a partir do 10 de decembro. Xa en breve anunciaremos a páxina web onde a xente poderá facer a súa reserva e ímolo facer no aparcadoiro de Salgueiriños, non? Vamos facer dúas sesións, tanto para público familiar e tamén para público adulto. Para o familiar proxectaránse as películas seguintes: Galiña Turuleca, Coupiño de Neve, Guisacu, Notura, Pinocho. Para o público adulto, Illa das Mentiras, Arima, Lobos Sucios, Mortos van á presa, O Ouro do Tempo e a Praia dos Afogados, non? Tamén destacar o domingo 27 imos ter no Auditorio de Galicia unha das citas máis especiais, xa que moi tradicionais para as familias de Compostela, que é a tradicional Festa do Apego. Este ano convértese en festival cun elenco de artistas recoñecidos polo público miúdo que formarán pois un espectáculo inédito que amosa a riqueza das creacións en lingua galega. Xarope Tulú, Mama Cabra, Fantoches Va, Golfiños, Magín Blanco, etc. Estará, neste caso, o festival conducido por Iria Piñeiro e coa presencia ineludible do Falpador.
O espectáculo é de balde tamén, terá unha duración máis menos de dunha hora e tamén requerirá pois esa entrada na semana previa na páxina web compostelacultura.gal para asistencia presencial, ou senón tamén poderá seguirse ao vivo nas canles de YouTube do Concello e do Departamento de Lingua Galega. Non faltará tampouco pois un concurso de escaparatismo, música dos Pasos Rúas que haberá neste caso polo mercado de Nadal, concertos da Real Filarmonía de Galicia, banda municipal, nin tampouco pois teatro de circo e maxia, o espectacular Belén de San Fi de Solobio e tamén pois unha carreira San Silvestre que obviamente terá que estar pois adaptada pois ás actuais circunstancias e máis que coincide obviamente pois neste caso co día da apertura da Porta Santa, non? Nos distintos centros agriculturais pois haberá pois obradoiros para todas as idades, espectáculos, tamén haberá cine e logo pois imos rematar neste caso pois o Nadal ca recepción dos Reis Magos, non? Que coidamos pois que este ano tamén vai ser con especial maxia, non? Nun sitio pois distinto, non? Xa viñamos dicindo de que neste caso se habían posto en contacto co alcalde aquí presente de que sí que querían vir a Santiago, que querían vir a nosa cidade, entonces tiñamos que buscar esa ubicación. Non o podemos, obviamente, por as circunstancias, facer esa cabalgata, pero sí vamos a facer pois esa recepción, non? A recepción ímola ter na igrexa de Bonaval, de aí tamén agradecer neste caso o arzobispado porque a igrexa pertence a eles e tamén neste caso a presidencia e dirección do Museo do Pobo que nos deron todo tipo de facilidades durante todos estes días previos onde que se empezará pois a traballar. Este encontro pois comenzará pois o día 5 dende as 12 da mañán ata as 10 da noite. Un pouco que queremos, e así nos transmitiron os Reis Magos, é que xa que non pode haber cabalgata, intentar chegar ao maior número de nenas e nenos, non? Para retirar as invitacións, para poder ver aos Reis, será retirada das entradas o día 28, 29, 30 de decembro, 2, 3, 4 de xaneiro, e ali poderase retirar esa entrada para un adulto e dúas personas. Un pouco a idea é que cada 15 minutos, máis menos, pois podan estar, neste caso, na igrexa de Bonaval, pois unhas 100 persoas. De aí que estendemos para poder chegar ao maior número de público, non? Por último xa, antes de rematar, pois quero anunciar que as principais rúas do ensanche vamos facer un esforzo para neste caso para fomentar pois o pequeno comercio, entonces pois imos peatonalizar neste caso pois as rúas de General Pardiñas e Alfredo Brañas dende o venres 4 de decembro ás 3 da tarde ata o 11 de xaneiro de 2021. Obviamente residentes para acceso aos seus garaxes, aos parques os parques privados tamén poderán entrar e tamén pois a carga e descarga. As dúas rúas perpendiculares, tanto Montero Ríos como neste caso República de Salvador, poderán ser utilizadas normalmente e un poquinho pois o que buscamos, o objetivo pois ese, non? Sin máis, o programa completo de Nadal se pode consultar na página web municipal e agardar, pois mira, que todo saia ben, que a xente pois se faga, se conciencie e que disfrute o máximo posible pois deste Nadal especial, non? Moi ben. Algúna pregunta para Gonzalo? Eu teño un par de dúbidas, non sei se anotei ben respecto ao mercado de Carreira do Conde. Falaba Gonzalo de 70 postos en total? Sí, porque vai distribuído en 3 quendas, claro. Entón, como se van renovando, pois obviamente van cambiando o tipo de... Efectivamente, cada semana van a estar uns outros. Unha semana, me parece, durante 15 días, digo xo así con máis exactitude. Mira, as 3 primeiras quendas son do 4 ao 9, do 10 ao 16, do 17 ao 23, ali, sobre todo, pois estarán dedicadas en exclusiva á decoración de Nadal e á alimentación selecta.
As dúas seguintes, do 26 de decembro ao 30 e do 31 ao 5 de xaneiro, pois van a ser para produtos de artesanía e regalo original. E tamén hai destacar que durante esas datas non solamente vai estar en Carreira do Conde, sino tamén, é importante, en área central, que me esquecín eu antes. Mas que nada para animar a xente que non solamente é Carreira do Conde, que tamén área central pois vai a ter pois do 26 de decembro ata o 5 de xaneiro, pois aí esos postos de artesanía e de regalo. Tamén un pouquiño para fomentar aí, neste caso, pois o centro comercial. Supoño que xa lle contaches o do mercadillo de área central e da Rúa París, que empeza o día 5 ata o 12 de... non, pero bueno, non ten nada que ver en si cas festas, pero algo si algo ten que ver, algo que ver, pois tamén, pois a partir despois neste caso deste sábado, pois na Rúa París, pois o actual mercado de Salgueiriños aí sigue, pero tamén vaise facer en ese ámbito, non? Máis que nada para fomentar tamén un pouco pois que a xente vaya, que axudar non solamente pois neste caso a xente de venta ambulante, sino pois todo o entorno, o mesmo centro de área central, non? Desde as 9 da mañá ás 2, sí, desde o día 5 de Nadal hasta o 2 de xaneiro. É así? Non sei se olvida algo máis. Todos os días. No, sábados. Os sábados, sí. Vai seguir simultaneamente os xoves en Salgueiriños, sábados 5, 12, 19, 26 e 2. É o que está previsto inicialmente de 9 a 2, que además coincide tamén coa apertura da pista de xeo de área central, que se abrirá o día 5, que tamén colaboramos desde o Concello. Non sei se hai máis preguntas. Sí. Respecto a retirar as entradas para os reis, entón vende un adulto e dous nenos. Sí. Con cita previa, un adulto e No, va a haber ese horario principal, efectivamente, y va a ser a retirar, por eso se indica na entrada día. Sí, efectivamente, claro. Ti con esa entrada vaiche poñer quero para tal día e a tal hora, para máis que nada ir si empezamos ás 12, pois de 12 a 12 e cuarto, para máis que nada, sobre todo para que non haxe esa acumulación de xente nin dentro nin fora, que cada un teña pois como quen di pois esa cita previa, por así decirlo, e que cumpra obviamente pois eso para que se poda neste caso. Última pregunta, cada neno poderá ser atendido polos tres reis ou cada neno terá que escoller un rei? No, os tres reis van estar os tres reis van estar, además eso, con un entorno además moi bonito que hai que aclarar todas as circunstancias. Van a poder ver e saudar os tres reis. Das 12 da mañá ás 10 da noite, non? Sí. Bueno, empeza un pouco tarde e remata un pouco tarde. As 10 da noite, non sei. En fin, vamos así. O que pasa é que teñen que ter tempo. Había que chegar, hai que intentar chegar neste caso pois a todos. A veces a recepción, cando se facía aquí a recepción, duraba hasta ben tarde, sí. Non vou falar deste tema. Depois me preguntas. Cando falo xa. Hai máis dúbidas para Gonzalo? Bueno, o que acabades de ver é que temos unha programación moi amplia para as Navidades. Eso, lóxicamente, non é algo que se improvise ahora, sino que esta decisión está tomada desde o mes de setembro, porque os procedimentos de contratación e de montaxe, pois, hubo que iniciarlos en setembro para que efectivamente poideran ser operativos a partir deste venres día 4, que é cando se abrirá o mercadillo de Carreira do Conde, e ás 7 da tarde temos prevista o encendido da iluminación navideña. A nós nos parece importante que un escenario tan complicado como este, no que tantas persoas están solas e o están pasando mal, na medida do posible, tratar de manter todos aqueles elementos de normalidade que sea posible manter, que sea compatibles coas medidas de seguridade e que axuden tamén
a levantar o ánimo dos nosos ciudadanos, que moitos deles o están pasando realmente mal. E agora enlazo coas medidas que se acaban de facer públicas e que entrarán en vigor a partir das 0 horas do próximo venres, é dicir, ou a partir das 12 da noite de mañán, que a mesma hora, a partir das 12 da noite, as 0 horas do venres, entra en vigor e que, entre outras cuestións, pois amplían os grupos de 4 a 6 personas, non necesariamente teñen que ser conviventes, se abrirá a hostelería ata as 11 da noite, se permitirá unha ocupación do 50% no interior, no 75% en terrazas, etcétera, etcétera. Todo isto a min me dá un pouco de vértigo e creo que a moitos ciudadanos tamén. É moi importante que non entendamos que estas medidas implican que xa pasou o peligro. Non é certo. O peligro non pasou en absoluto. O peligro está aí. E unha das gravedades do peligro deste virus é que se as cousas van mal, aínda que temos medicións diarias, probablemente os datos nos salten 10 ou 15 días máis tarde. Por lo tanto, cando os datos nos salten realmente, teremos que afrontar un escenario moi complicado, porque quere decir que tardaremos 10 ou 15 días en estabilizar os datos e despois a súa reducción é máis lenta que a súa subida. A súa subida é moito máis rápida que a súa baixada. Nos salimos dunha situación desde máis ou menos o 27 de outubro, que foi cando os datos nos empezaron a explotar en Santiago, que alcanzamos os casi 500 casos activos, agora estamos en apenas 100, e incluso unha incidencia acumulada a 14 días por debaixo de 100. Pero levou 5 semanas reducilo de esos 500 casos hasta estos 100. E, polo tanto, o que non podemos nin debemos é permitirnos que isto volva a suceder. E a única forma de evitalo é a responsabilidade de todos. Non é só da administración, é de todos. Temos que controlar os grupos. Temos que controlar as reunións familiares. Na hostelería temos que ter un control moi estrito, tanto dos profesionales da hostelería como dos usuarios. Todos nós somos responsables individual e colectivamente e corresponsables do que suceda ou poida suceder. Sería terrible que despois do sacrificio que se fixo, dentro dun mes, volvéramos a estar na mesma situación que estábamos hai un mes. E iso en boa medida vai depender de todos e cada un de nós. Por lo tanto, o que quero facer é un chamamento a esa responsabilidade. E evitemos os grupos. Pois se encende a iluminación este venres a 7 da tarde, non temos que estar todos xuntos. Podemos disfrutar, a iluminación vai seguir aí hasta despois de Reis, temos algo máis dun mes, 5 semanas para disfrutar da iluminación navideña, disfrutemos ao longo das 5 semanas, porque ademais se vai haber 21 kilómetros de rúas con iluminación, non temos necesidade de concentrarnos todos nun mismo punto. Nos mercados, mercadillos, todos debemos respetar as distancias de seguridade. Imos a facer un esforzo especial. Creo que o sábado en Fontiñas posiblemente non haya unha enorme concentración, porque desgraciadamente as condicións climatolóxicas creo que van a ser bastante adversas, pero debemos esforzarnos todos por respetar as condicións de seguridade, por non apelotonarnos, por respetar as indicacións que se fagan. Se o podemos así, bueno, pues conseguiremos chegar a xaneiro en boas condicións. Se non o podemos facemos así, pois poidera ser que a finales de Nadal, incluso sin chegar a xaneiro, houbera que adoptar medidas restrictivas que supuxeran un paso atrás. Sería un mazazo, un disgusto moi grande, pero se os datos o exixen, pois habría que tomar esas medidas. Por lo tanto, fago ese chamado á responsabilidade a todos nós. Se levantan o peche perimetral na noite do xoves ao venres, abre a hostelería, bueno,
pero todos temos que ser responsables. Por suposto, o toque de queda sigue en vigor e as festas en pisos seguirán sendo sancionadas tal como están sendo en este momento. E de nada lles vai a valer os que non queren abrir a porta, porque os irán identificar o día seguinte ou 2 días despois, e aparte dunha multa polo incumprimento da normativa, terán outra multa por incumprimento da Lei de Seguridade Ciudadana. Por lo tanto, todos estes que nos den tanto traballo se van a ver premiados con unha doble multa, e a da Lei de Seguridade Ciudadana pode ser de 3.000 euros, por obstaculizar a labor policial. Por lo tanto, que saiban que se van a meter en líos importantes, seguramente recurrirán aos xuzgados, terán que designar abogado, terán que comparecer, e logo veremos se o xuez comprende os seus argumentos de por que non abren a porta e por que non colaboran coa policía e por que se negan a identificarse. E é probable que non nos comparta e que non nos mire con simpatía. Non sei se hai alguna pregunta máis. Entendo polo que di que hai bastantes casos de incidencias neste sentido que se negan a abrir as portas. Empezan a aumentar. Ao principio non era, pero ahora estánse producindo casos. Entón, en esos casos se dan instruccións moi claras. Se persigue o caso hasta que se logre identificar e logo se presentan todas as denuncias que se poden presentar polo incumprimento da ordenanza municipal, pero tamén por incumprimento da Lei de Seguridade Ciudadana, que permite multas de 3.000 euros por esta cuestión. Por lo tanto, a mellor algún se quera forrar unha multa de 500 e acaba con 3.500, porque a mesa de 3.000 non o libera da de 500. Se vai coas dúas. Perdón, eu tiña aquí dúbidas. Está permitido que non aviso de ruido a policía entre a... No, eso é voluntario. Ten que pedir, a policía chama e pide identificarse. E aí así, as persoas que están infringindo serán multadas pola infracción da ordenanza de ruidos. Que non colaboran, que a policía os ten que perseguir, os ten que ir a buscar en días repetidos, o está facendo, ou vai a seguir facendo, e logo, por suposto, se tramitarán todas as denuncias que sean por todos os conceptos que se entenda que esta persona infrinxeu, sea por ruidos, sea por non respetar, en algúns casos, o tema dos convivintes, e, desde logo, por a negativa a identificarse e a colaborar tamén. Por lo tanto, bueno, vamos a ver en que acaba todo isto, probablemente en algúns xuicios, e, desde logo, en algúnas multas bastante importantes, que xa non serán nin de 500 nin de 750 euros, por suposto. Se multiplicará por bastantes. E, desde logo, nós non imos a baixar a guardia, porque queremos que nos xogamos moitísimo. Por lo tanto, petición de comportamento responsable, petición de que todos os ciudadanos controlemos que todos teñamos un comportamento responsable, e, desde o punto de vista da actuación das forzas de seguridade, se van a sancionar todos os comportamentos irresponsables e insolidarios. Algo máis? Pois xa está. Por certo, nos queda a reunión coas asociacións culturales, que é o que queda, eso me olvidaba de decirlo. Estamos traballando coa hipótesis de convocar as axudas ao luz que ven. E intentaremos convocar as dos 3 sectores conxuntamente ao luz que ven. En principio se convocarían axudas directas por 300.000 euros para o sector cultural, para gasto corriente, axudas directas por 1.600.000 euros para o sector turístico e axudas directas por 600.000 euros para o sector do comercio. Xa se explicou en que módulos nos movemos, de 1.000 a 3.000 euros, con un matiz en hostelería, que serán 3.000 euros para a hostelería nocturna
e ata 2.500 por resto da hostelería. O establecimento dese límite ten unha razón moi lóxica, que é que poida conceder esa subvención a axuda a través dunha declaración responsable. A partir desa cantidad terían que aportar toda a documentación justificativa e habería que comprobala, como prevemos que probablemente vayamos a ter ao mellor 2.000 solicitudes ou 1.000 e pico, pois eso demoraría moito tempo e, por tanto, o sistema será por orden de rexistro de entrada a través da sede electrónica e a través dunha declaración responsable na que teñen que cumplir os requisitos e declaran cumplirlo. Entendo que o prazo remata tamén o día 15. Non, a idea é aprobarlo o LUS, facer a convocatoria inmediatamente e o plazo remataría o día 15 a través de sede electrónica. É moi importante o papel das asociacións, porque é moi importante que os papeles, os documentos vayan correctamente cumplimentados. No caso de que haya que subsanar, se subsanará, pero se perde a posición. A fecha que conte é a fecha da subsanación, non a fecha da solicitude. Iso é importante. Conta a fecha da subsanación, non a data da solicitude. O cal ten algún tipo de trascendencia, porque isto é hasta que se agota a partida. Por tanto, se se agotou a partida e un pasa para atrás, pois o mellor queda sin subvención, porque xa non hai partida. Por tanto, é moi importante que a documentación, non, a declaración responsable e a coberta dos impresos debe ir perfectamente ben feita. Por iso lle pedimos tamén a implicación ás asociacións para colaborar cos seus asociados e axudarse en esta función. Listo. Que pesado esto.